Que tal? Benvidos. Hoxe rematou nos xulgados de Fontiñas o xuízo polo roubo do Códice Calixtino despois de 3 semanas e de 11 sesións. A defensa, nas conclusións finais, volveu pedir a nulidade do proceso, mentres que o fiscal e a acusación particular seguen a manter as penas pros acusados. Iso si, a Fiscalía dixo crer o testemuño da muller e do fillo do ex-electricista da Catedral. O xuízo polo roubo do Códice Calixtino rematou este xoves cos informes e as conclusións finais das partes. A causa que comezou a xulgarse o 19 de xaneiro queda así vista para a sentenza despois de 11 sesións celebradas ao longo de 3 semanas. Durante o xuízo pasaron polos xulgados de Fontiñas dúcias de testemuñas entre persoas relacionadas coa Catedral, cos acusados e coa investigación. O fiscal Antonio Roma considera probado que foi o ex-electricista da Catedral, Manuel Fernández Castiñeiras, quen cometeu os delitos de roubo tanto do manuscrito como doutros obxetos do templo compostelán. Pide para el unha pena de 15 anos de cárcere. Segue mantendo a Fiscalía os delitos de branqueo de capitais da muller e o fillo de Fernández Castiñeiras, aínda que cree as versións dadas durante o xuízo sobre o descoñecemento da actividade ilícita do cabeza de familia. Pola súa parte, a abogada defensora Carmen Ventoso volveu pedir a nulidade do proceso e deu a entender que considera que algunhas das testemuñas mentiron na sala de vistas. Ali, moi preto dos xulgados de Fontiñas, estivemos esta mañá coa concelleira de Desenvolvemento Urbano, Teresa Gutiérrez, que visitou algunhas das actuacións que se levaron a cabo nalgunha rúa. Tamén confirmou que se seguen a analizar as deficiencias da zona para tratar de arranxalas. A concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible, Teresa Gutiérrez, que estivo acompañada polo edil de apoio da área, Luís Meijide, fixo unha visita esta mañá ao barrio das Fontiñas, onde o Concello vende a cometer unha actuación. Trátase da reposición de muros nas rúas de Bruxelas e Londres, que incluiu tamén a recomposición das beirarrúas e a mellora dos sistemas de drenaxe. En total, as intervencións realizadas nas rúas supuxeron un investimento de case 21.000 euros. Tamén, dentro do contrato de mantemento, se reparou un tramo do muro de contención na rúa de Roma. Teresa Gutiérrez sinalou que estes traballos responden ao repaso que se está a facer destes muros que xa teñen unha certa antigüidade. A edil confirmou que na medida que se vayan detectando deficiencias, iránse facendo máis arranxos. Vamos a ir viendo, pues eso, en función de las patologías que veamos, pues si hay alguna urgente, pues las iremos haciendo y si no, pues las iremos encajando dentro del programa de mantenimiento de la ciudad. Vamos a hacer una prórroga del contrato de mantenimiento. Lo que sí que puede ser es que igual analicemos que el importe es insuficiente y entonces en vez de prorrogar decidamos sacarlo un nuevo contrato pero con más importe, porque lo que sí que hemos visto es que la previsión nos hemos quedado un poco cortos. Por outra banda, as obras para a construción do túnel de Conxo están no punto de mira do PSOE compostelán, que hoxe quixo mostrarlle aos xornalistas a falta de operarios nesa rotonda. Si dicía Paco Reyes que hai despregue policial e cortes de tráfico, pero que non avanza esa actuación pola súa parte. O alcalde Agustín Hernández dicía esta mesma mañá confiar no Ministerio de Fomento. O voceiro do PSOE, Paco Reyes, achegouse hoxe ás obras para a construción do túnel de Conxo para amosar aos xornalistas que non hai ningún operario traballando na zona. Despois de varios días de seguimento da actuación e de comprobar que non se estaba facendo nada malia o despregue policial, os socialistas decidiron denunciar o que consideran unha foto máis de Agustín Hernández. Esta é a foto real que ten que enseñar o alcalde e a ministra de Fomento con respecto aos traballos do túnel de Conxo. Vean vostedes todos a cantidade de máquinas, a cantidade de operarios. Hai máis policía neste momento aquí que xente traballando que non hai ninguna. Nós estamos a facer, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE, estamos a facer un seguimento desta obra dende o primeiro día. O certo é que o único que se atopou foi, no seu momento, unha máquina, unha mixta, cun operario e co capataz. O alcalde amosouse sorprendido pola denuncia do PSOE, asegurando que non lle constaba que as obras estiveran paralizadas. Agustín Hernández amosou a súa confianza no Ministerio de Fomento e no compromiso de Ana Pastor. Non teño ninguna noticia, non teño ninguna dúbida de que a obra non está paralizada, as obras públicas
pois obedecen a unha programación que eu saiba a obra está na fase de desbroce, de sustitución dos servizos afectados e, polo tanto, como non teño ninguna dúbida do compromiso, da eficacia da capacidade de xestión da ministra, non teño ninguna dúbida que a obra rematará en prazo e que siga a programación prevista. O alcalde e a ministra de Fomento presidiron o acto de colocación da primeira pedra das obras hai 4 meses e os primeiros cortes efectuáronse hai case un mes. Noutra orde de cousas, o Consorcio celebrou esta mañá a primeira comisión executiva do ano e tamén a primeira para Belén Hernández como xerente da entidade. Na reunión aprobáronse os principais programas de rehabilitación de monumentos para 2015, tamén se lle deu luz verde aos diversos convenios que normalmente financia a institución. Belén Hernández acudiu hoxe á súa primeira comisión executiva do Consorcio como xerente tras a marcha de María Antón, que se incorporou ao Goberno Municipal como concelleira de Cultura. A nova responsable do Consorcio, acompañada do alcalde, presidía esta reunión na que se aprobaron os principais convenios culturais que adoita sinalar a institución. Entre eles destacan os acordos con Cine Europa, a Fundación Granel e a USC. Pois aprobamos diferentes convenios para asinar, para atender as diferentes colaboracións do Consorcio ao longo do vindeiro ano con a Fundación Granel, coa Universidade de Santiago de Compostela para o programa Conciencia, co Auditorio de Galicia para actuacións culturais, tamén co Auditorio de Galicia para os eventos ligados a Cine Europa, e polo tanto pois actuacións importantes no eido do que é a actividade cultural do Consorcio. Pros Fogos do Apóstolo, a partida será de 220.000 euros e pro curso Música en Compostela o Consorcio achegará 90.000 euros. En canto aos programas de rehabilitación, a entidade aportará máis de €500.000 á restauración de distintos monumentos. Estamos a falar, por exemplo, de San Paio de Sabugueira, estamos a falar da Igrexa de Verdía, do convento de Santa Clara, de actuacións tamén no cemiterio do Rosario, todas elas ligadas pois a melloras deses edificios, a mantemento, reparacións e posta en valor das cuestións patrimoniais que están neses monumentos. Ademais, rematarase a redacción do Plan Director do Mosteiro de San Domingos de Monaval, que a fin de poder actuar no Museo do Pobo Galego. A Comisión Executiva tamén asignou unha partida de 800.000 euros para a rehabilitación da fachada da Catedral dentro do Plan Director. Por certo que o alcalde de Santiago contestou esta mañá ás declaracións de Abel Caballero, o rexedor de Vigo, que se volveu pronunciar sobre a política aeroportuaria, chamando farsante a Agustín Hernández. Calquera persoa, Abel Caballero ou calquera, por moito que repita unha mentira, unha falsidade, esa mentira, esa falsidade non se muda por verdade, polo tanto non teño nada máis que decir, o señor Caballero que debería preocuparse da súa cidade, preocuparse dos problemas internos que parece que acontecen nesa cidade e a partir diso pois non mirar para ningún outro lado. E a 3 días da manifestación do colectivo Queremos Galego, o concelleiro do BNG, Rafa Vilar, quixo darlle un tirón de orellas ao goberno local polo que di é un abandono da lingua durante esta legislatura. O edil valeuse para demostrar esta afirmación de diversos cartéis institucionais, todos en castelán. O BNG, como colectivo adherido á plataforma Queremos Galego, acudirá á manifestación convocada para o vindeiro domingo en Compostela e que os datos que van aparecendo sobre o uso da lingua, din os nacionalistas, son máis que preocupantes e poñen de manifesto, aseguran, que os recortes tamén se deixaron notar nas políticas de normalización lingüística. Neste senso, o concelleiro do Bloque, Rafael Vilar, puxo de manifesto a inacción do goberno local na defensa do noso idioma. Queremos facer unha avaliación da política lingüística en relación ao galego do actual goberno municipal e a nosa avaliación é moi crítica. Nos entendemos que o papel do goberno municipal en canto á protección, ao fomento do uso do galego é un papel moi residual na medida en que é un tema que non importa, unha cuestión que non está na axenda política do goberno municipal do Partido Popular na nosa cidade e iso notase.
O edil do BNG cree que é unha mágoa que a situación sexa esta cando o Concello compostelán foi pioneiro na recuperación do galego. Vilar serviuse de distintos cartéis municipais para amosar que non hai preocupación ningunha por parte deste goberno na defensa da lingua. Despois do empate colleitado o pasado venres no multiusos de Sar fronte ao colista o Prone Lugo, o Santiago Futsal viaxa á pista do Uruguai. Tenerife onde mañá quere volver a recuperar sensacións, así o dicía Santi Valladares nunha rolda de prensa na que estivo acompañado por un dos seus xogadores, por Hugo. Nosotros somos un equipo distinto a lo que éramos nos últimos 4, 5, 6 años. Cada uno tiene que adaptarse para mí Uruguay es un equipo que tiene muchísimo mérito. Para mí es de aplaudirle, ¿no? Porque si retomamos la situación hace unos años, equipos como Benicarló cogieron y a mitad de tiempo lo dejaron. Es decir, sin embargo, esta gente, pues con gente de la cantera, con gente de la casa, no altera la competición, ellos siguen compitiendo, tienen un mérito enorme, ¿no? Nosotros tenemos un colchón, con respecto a esos dos de abajo que siempre hablamos, importante, ¿no? Ganando este fin de semana y un poco dependiendo de los resultados que tenga Azcar, pues sí sería un paso pues, enorme ya para, aunque definitivamente las matemáticas no nos lo confirmen, sí sería un paso importante para la salvación. Pero más que buscamos nosotros el ganar un partido, el recuperar sensaciones, más buscamos eso que... Y después que tenemos enfrentamientos pues, importantes que, no digamos mirar para arriba, pero sí darle un poco más de caché a la competición. Volver a recuperar un poquito, ¿no? Lo que ya hemos empezado a recuperar contra Azcar Lugo. Ya no solo el tema de resultados, sino de sensaciones, ¿no? Lo que hablaba Santi, volver a sentirnos un buen grupo, volver a sentirnos bien jugando, ser competitivos, volver a sentirnos como, por ejemplo, en Peñíscola o Jumilla o esas canchas tan complicadas que éramos un equipo aguerrido, un equipo agresivo, un equipo fuerte y que al equipo contrario pues le costaba ganarnos, le costaba hacernos goles, éramos un equipo complicado y un equipo pues molesto para jugar contra ellos, ¿no? Entonces, pues bueno, eso es lo que intentamos. E o Obradoiro, pola súa parte, volve xogar na súa casa esta fin de semana. Recibe o sábado no multiusos de Sara un grande, o Valencia, un equipo que recordaba esta mañá Moncho Fernández, aínda non coñece a derrota fronte aos santiagueses, así que esa é a consigna, cambiar esa racha. Tamén foi presentada a Laconada Obradoirista, unha festa de Antroido que se vai celebrar no Hotel Monumento San Francisco o 16 deste mes. Confiados, claro que estamos, tenemos que estar confiados en nuestro trabajo y confiar en que podemos hacerlo. Pero yo creo que, si no me equivoco, y creo que no me equivoco, desde aquella victoria que hizo que permaneciésemos en la ACB, el primer año que ascendimos, no le hemos vuelto a ganar a Valencia. Y le hemos ganado a muchos otros equipos, a todos los demás les hemos ganado al menos una vez. Real Madrid, Barcelona, Málaga, pero Valencia nunca. Creo que como vayamos mínimamente confiados, nos va a ocurrir lo que nos ocurre casi siempre con Valencia, que perderemos. Si somos capaces de romper esa racha, pues será un hito. Con esta segunda Laconada Obradoirista conseguimos dar un paso adelante en consolidar una actividad que fue un éxito en la primera edición. Estoy seguro que todos los que asistieron o todos los que al día siguiente miraran la galería de fotos en la web se habrán marcado en rojo para este año la fecha del 16 de febrero. Bueno, repetir que con estas actividades como los campus, el clinic, las acciones de cantera o muchas otras que hace el primer equipo con diferentes colectivos, los diferentes eventos del club de empresas, lo que tratamos es aumentar la dimensión social del club. Deixamos os deportes, seguimos con algunha recomendación cultural para o seu tempo de lecer que recollemos na nosa axenda.
E vemos agora como evoluciona o tempo nos próximos días. A información, como sempre, facilítanola Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá venres predominarán os ceos alternando nubes e claros con chubascos generalizados pola mañá máis probables no norte da comunidade. A cota de neve estará nos 400 metros. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente norte. Mellora o tempo cara ao sábado con alternancia de nubes e claros, quedando os ceos pouco anubrados ou despexados co avance do día. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas quedarán sen cambios. O vento soprará moderado do nordés. Xa o domingo agárdase algún banco de néboa illado en zonas baixas do interior que darán paso a ceos pouco anubrados ou despexados, con máis nubes no norte da provincia de Lugo. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do nordés moderados. Mañá venres os ceos estarán cubertos en Santiago con posibilidade de chuvias, sobre todo na mañá. As temperaturas continuarán baixas, con 1 grao de mínima e 8 de máxima. O sábado agardamos en Santiago unha xornada de nubes e claros, con ceos máis despexados cara á tarde. As temperaturas continuarán baixas, con 0 graus de mínima e 8 de máxima. O domingo virá marcado por ceos despexados e temperaturas en ascenso. Así agardamos 2 graus de mínima e 10 de máxima. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con isto rematamos por hoxe o Espazo de Novas. Logo volvemos no preguntoiro para conversar cun dos xogadores do Obradoiro. Acompáñanos hoxe no plató Jesús Chagoyen. Graciñas por atendernos e volvemos agora.